Ben, pois os acordos da moción aquí está, sí. Expresar a súa solidariedade con todas as persoas e comunidades afectadas polo impacto das bombas atómicas e os ensaios con armas nucleares, reclamar aos estados do mundo que se comprometan dunha maneira clara e precisa co desarmamento nuclear. Non. Vale. Perdón. Non sei onde me quedei. Reclamar aos estados do mundo que se comprometan dunha maneira clara e precisa co desarmamento nuclear e que tomen medidas concretas para o seu logro. Facer seu o ICAN CITES Apel, promovido pola Internacional Campaign to Abolish Nuclear Weapons, campaña internacional para abolir as armas nucleares, galardada co Premio Nobel da Paz 2017, que diferentes cidades no mundo están a asinar. A nosa cidade está profundamente preocupada pola grave ameaza que representan as armas nucleares para as comunidades de todo o mundo. Cremos firmemente que os nosos residentes teñen dereito a vivir nun mundo libre desta ameaza. Calquera uso de armas nucleares, xa sexa deliberado ou accidental, tería consecuencias catastróficas de longo alcance duradeiras para as persoas e o medio ambiente. Por tanto, acollemos con beneplácito a adopción do Tratado sobre a prohibición das armas nucleares por parte das Nacións Unidas en 2017 e facemos un chamado ao noso Goberno Nacional que o firme e ratifique canto antes. Outro punto, instar ao Goberno do Estado español a asinar e ratificar o Tratado sobre a prohibición das armas nucleares aprobado polas Nacións Unidas e, por último, dar traslado desta declaración ao Goberno do Estado español, ao ICAN e ao Secretario de Alcaldes pola Paz e á Federación Española de Municipios e Provincias. Moi ben, moitas grazas, señora Fraga. Ten a palabra a señora Beira. Sí, a ver, eu creo que esta moción non ten máis defensa que a do propio sentido común, non? E de, efectivamente, apoiar, aquí sí que é unha cuestión de sí ou non, creo que non caben moitos matices, non? Eu creo que ou se está a favor, efectivamente, da prohibición das armas nucleares ou se está en contra, non ten moito máis, non? É unha cuestión de seguridade, é unha cuestión vital, non? Para a paz mundial. Eu creo que estamos efectivamente nun momento histórico de curiosas alianzas internacionais, non? Eu creo que, desde logo, é fundamental que os concellos se posicionen, obviamente, os estados, pero, evidentemente, a comezar polas institucións máis cercanas á poboación, non? Teño que sinalar que esta moción parte ou é unha proposta da Asociación Mundo Sen Guerras e Sen Violencia, non? E queremos agradecerlle a esta asociación que nos fixera chegar esta moción, bueno, pois para que, polo menos, o Pleno do Concello da Coruña se poida situar do lado da razón e do lado da humanidade e realmente apoiar esta prohibición das armas nucleares, non? E que, por favor, e que isto pois realmente chegue a ser unha realidade en algún momento. Perdón. Non se preocupe, señora Beira. Señora Fraga. Primeiro os grupos proponentes e despois señora Fraga. Ben, pois nada, bueno, efectivamente agradecer a Asociación Sociocultural Mundo Sen Guerras e Sen Violencia que nos fixo chegar esta moción e que está traballando na cidade nesta materia, que xa ademais impulsou e organizou a primeira marcha mundial pola paz e a non violencia, está traballando na segunda. Bueno, agradecer que esta sociedade civil coruñesa organizada leve a iniciativa en cuestións que nos tocan a todas e a todos. Tamén o traballo feito pola ICAN na campaña da que se falou, que, como se decía, foi galardonada co Premio Nobel da Paz. Como decía a compañeira Viabeira, pois realmente esta é unha moción bastante de sentido común, as que esperamos sacala por unanimidade. Nos preguntamos que aportan as armas nucleares no noso mundo, que avances nos proporcionan para acadar eses obxectivos do desenvolvemento sostible que sinaran que os verdadeiros desafíos globais son o fin da pobreza, a fame cero, a igualdade de xénero, o cambio climático, que aportan as armas nucleares neste sentido. Este traballo de defensa dos dereitos humanos, que é o fin o que realmente temos que abordar neses obxectivos do desenvolvemento, temos moito que decir ás cidades. No século XXI somos as cidades as que seremos clave nesta defensa dos dereitos humanos, a integrar no ámbito local en políticas cotiais como esta defensa. Non é unha cuestión de responsabilidade
debemos ser un referente neste tema, igual que o somos cando falamos de cidade de refuxio ou cando falamos de cidades contra as violencias machistas. O que sí, por resumir un pouco a demanda da moción, o que é, en resumo, principalmente é instar ao Goberno do Estado a asinar e ratificar o Tratado de Prohibición das Armas Nucleares aprobado polas Nacións Unidas. Ese, digamos, que é o obxectivo como principal desta moción. Sobre este tratado, decir que foi aprobado polas Nacións Unidas o pasado xullo de 2017, co voto de 122 países, e que España aínda non ratificou. Este tratado, como folla de ruta para acadar a prohibición e a eliminación total da ameaza das nucleares, precisa que sexa ratificado, non só asinado, por 50 estados. A día de hoxe parece ser que están en torno, non chegan nin a dúcia eses estados que non só asinan, sino que ratifican este acordo, co cual é necesario solicitarlle ao Goberno do Estado español que o faga canto antes. Con respecto á cronoloxía no Estado, que no ano 2018, o 7 de febreiro, o Goberno de Mariano Rajoy, co ministro de Asuntos Exteriores e Cooperación, Alfonso Dastis, manifestou que este tratado era o camino equivocado por solidariedade cos nosos aliados da OTAN. Os seus argumentos foron que este tratado non fora capaz de incorporar a ningún dos países posuidores de armas nucleares. Existe, polo tanto, unha clara presión política dentro da OTAN para manter distancia respecto a este tratado. En setembro de 2018, como parte do Pacto sobre o Orzamento 2019, Unidos Podemos conseguiu que o Goberno do Estado se comprometera a asinar este tratado, pero coa convocatoria de eleccións non temos a seguridade de que vai pasar con este punto, co cual consideramos moi oportuna a moción neste momento e esperamos que se aprobe para poder dar traslado ao Goberno. Gracias. Muy bien, moitas grazas, señora Fraga. Ahora sí, señor Ferreiro. Muchas gracias, señor alcalde. Primero, saludar a los compañeros y compañeras del Pleno, a los trabajadores y trabajadoras, así como al público que es asistente y también a la prensa, además de a todas aquellas personas que nos están viendo por streaming. Bueno, o voto do Grupo Municipal Socialista a esta moción será favorable, como non podía ser de outro xeito. Mais aínda en un día tan sinalado como de hoxe, cando se cumplen 15 anos do atentado da Atocha, nos que perderon a vida 123 persoas a mans do terrorismo e do odio. Estados Unidos gastará 50.000 millones anuales en armas nucleares hasta el 2028. Putin apuntará sus armas nucleares a Estados Unidos si se despliegan misiles en Europa. Putin retira a Rusia del Pacto de Armas Nucleares de 1987. Corea del Norte ha producido materiales para fabricar unas 7 bombas nucleares. La OTAN busca salvar el Tratado de Prohibición de Armas Nucleares, dando 6 meses más a Rusia. Estos son algúns dos titulares de prensa que apareceron no mes de febreiro nos xornais. Non podemos permitir que novas como estas sexan unha realidade no 2019. É preciso, por eso, que os políticos sexamos responsables e consecuentes e que non alimentemos coas nosas palabras a escalada de odio ao diferente. Por eso, votamos sí. Moi ben, moitas grazas, señor Ferreiro. Por o Grupo Popular, señor Lorenzo. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Bueno, yo me he leído esta propuesta y, lógicamente, como decía mi compañera Beira, pues la razón nos dice que hay que votar y apoyarla, independientemente de que yo pueda entender o mi grupo que la competencia realmente de estos temas de las armas nucleares quizás no haya que discutirlo en el ámbito municipal, sino que sea en otros ámbitos más importantes o en otras instancias donde tenga que haber esa discusión. No cabe duda que como ciudad también nos podemos manifestar en contra de las armas nucleares y también de apoyo, por supuesto, de apoyo a este movimiento internacional que además ha recibido el Premio Nobel de la Paz para prohibir las armas nucleares. Esto no deja de ser un paso más adelante ya del Tratado de No Proliferación de las Armas Nucleares del año 68, pero no que el propio tratado en sí mismo no tiene medidas coercitivas, no tiene medidas legales para los países. Únicamente es una declaración de intenciones. Creemos que es un paso
muy importante, un paso avanzado, porque realmente una sociedad libre, una sociedad donde estamos hablando de derechos humanos, una sociedad que quiere vivir en paz, tiene que dejar atrás las armas nucleares, porque todos conocemos las consecuencias de lo que puede ser una guerra nuclear. En la memoria colectiva de todos está aún ese hongo que se tiró en el año 40 y tantos en Hiroshima, y que dio fin a una guerra, pero dio lugar, por supuesto, a una época denominada nuclear que mucho miedo trajo a la población y que mucho daño puede hacer a la población. Por eso nosotros vamos a votar a favor, ya te digo, de esta moción, animando a las personas que la han presentado a que sigan trabajando en estas ciudades por la paz y que, por supuesto, que entre todos consigamos que en un futuro, que no veamos, que no sea muy lejano, pues que se prohíban las armas nucleares. Gracias por su atención. Moi ben, pois procedemos logo á votación da moción. Votos a favor da moción. Pois queda aprobada por unanimidade.